situación actual de pandemia mudou as nosas costumes. En moitas ocasións convertiu a internet nese cordón umbilical que nos une. A educación non está a marxe desta nova realidade, xa que está reducindo o prazo para conseguir o cambio do modelo educativo tradicional cara a esa educación virtual tan necesarias. É aquí donde as asesoras de formación do CAFI souberon adaptarse a este novo contexto, poñendo en marcha unha iniciativa novidosa, Olladas Caleidoscópicas. Pois o que máis me chamou a atención como observadora de Olladas Caleidoscópicas foi a estrutura e o enfoque. Até onde eu coñecía, as formacións son un pouco máis unidireccionais, non? Unha sesión na que un formador pues, expón unha serie de ideas, o público toma notas e nun determinado momento pues, ponse en práctica todo o exposto previamente. Pero neste caso, nesta formación virtual, os docentes todos participaron dende o minuto 1. O formador facía preguntas a modo de guía e eran os docentes coas súas ideas e falando entre eles os que iban sacando pois esa maneira de traballar, no? Que se trataba na formación. Que nome tan orixinal, suxerinte e motivador para un proxecto TIC? Mirar a través dun caleidoscopio, un tubo con tres espellos, que xogando ca luz podemos formar distintos obxectos, formas e cores. Tres espellos, proxectos multidisciplinares, as retroalimentacións, as avaliacións, todo isto como ferramentas e oportunidades de aprendizaxe. Se movemos este tubo, vamos a poder ver os recursos educativos variados e cambiantes para poder adaptalos ao noso alumnado. Os docentes todos participaron dende o minuto 1. O formador facía preguntas a modo de guía e eran os docentes coas súas ideas e falando entre eles os que iban sacando pois, esa maneira de traballar, no? Que se trataba na formación, neste caso que era proxectos colaborativos e cooperativos. Eu estive na sesión final, onde se deron as últimas pinceladas e onde se presentaron todos os proxectos. E pude observar como o profesorado foi capaz de sacar adiante proxectos e iniciativas que non vira ata agora. Non teño máis que palabras de agradecemento e parabéns. En primeiro lugar, para as asesoras de formación do CAFI, para Conchi, para Alicia, para Diana, para Saleta, por deseñar e levar a cabo unha iniciativa tan novidosa e por darme a oportunidade de poder asistir a esta sesión final. En segundo lugar, para todo o profesorado, pola súa participación, polo traballo amosado, polas súas ilusións e as actitudes tan positivas que se podían ver nos grupos de traballo e nos obradoiros. Encanta aplicar este xeito de traballar na aula, pareceme super interesante, sobre todo pues, pola motivación que pode causar no alumnado o feito de participar dentro do primeiro momento coas súas propias ideas e ir facendo un proxecto entre todos, non? Mentres o mestre ou o profesor guía un pouco e orienta neste traballo. Iniciativas como estas son necesarias para acadar unha ensinanza de calidade e para responder ás necesidades educativas actuais. Se é posible aplicar esta maneira de traballar nas formacións noutros contextos? Pois non, sei, como estamos nun momento tan digital, somos tantos nos Zooms, se crea unha especie de conversación así con moitísima xente, non sei se iso é fácil de canalizar virtualmente. Supoño que sí, creando grupos e tal, pero eu creo que pode ser unha maneira moi activa de aplicar este tipo de formacións moito máis colaborativas. En definitiva, para min é un auténtico proceso de colaboración virtual. Polo tanto, as miñas felicitacións para todas as persoas de Olladas Caleidoscópicas.